Gerardo Sebane, alcalde, como estamos? Hai que andamos, sigue ao pé do cañón. Vai haber vacacións? Que si vai a oír, Vacacións? si habrá algúns días habrá vacacións. Pero poucos. Poucos. Porque hoxe estamos aquí comezando esa ponte No, extraordinaria de agosto. Estes días non veño tanto, si veño un ratiño a atender as cousas que hai, pero procuro, por a tarde xa non veño, e a ver se un poquinho máis adiante en setembro, cando pase todo este apague no forno, podemos ir a algún sitio. Que ahora mesmo estás mellor na casa que en cualquier sitio. Non podíamos ir moi lonxe porque vimos de celebrar unha extraordinaria Feira do Viño, 17ª edición, que voltou a ser un éxito de convocatoria de público. Eu creo que sí. O sea, estou encantadísimo de que eso sea así, estou encantadísimo do local, quero dicir, do lugar, que estaba fantástico, pero sobre todo estou moi orgulloso de haber creado un clima donde a xente pode ser como aquelas antiguas festas onde se iban a ver cos amigos, comer unha merenda e disfrutar dun bo viño. Neste momento creo que non hai feira do viño como a nosa en toda Galicia, tanto por produto como por a calidad da xente que atende, que é excepcional, non tuvemos ninguna queixa, e hasta o público, que noutras festas é un pouco pendenciero, por decirlo de alguma forma, e aquí é a educación tradicional que é o que nos define. Ver aquele espacio cheo de personas hasta as horas a noite, a pesar do calor que facía, falando uns cos outros, ese é o maior orgullo que podemos ter. É indudable que é unha feira que invita o trato da xente coa xente, verdade? Para iso. O sea, transformar unha cousa que en principio ten unha vertiente económica, pues, eso pasa a segundo lado e pasa a ter unha vertiente social moi importante en un espacio adecuado ao que é a propia celebración. Creo que préstase todo iso. Pero para chegar a este éxito hai que detrás está un traballo importante de colaboración tamén coa denominación de orixe. Evidentemente. Previo e de anos, non? Porque, por exemplo, a xente que chega á feira vai ter que atopar estacionamentos de poder deixar o automóvil sin preocuparse. A denominación de orixe, pois é a que organiza. Nos poñemos o sitio. Colaboramos en todas as cousas que é a intendencia, agua, energía eléctrica, limpieza, aseos, todo para que eles podan estar o máis cómodos posibles e podan atender mellor ao propio cidadano e ao visitante. Sempre firmamos un convenio todos os anos, e entonces, agora, afortunadamente, xa desde 2015, que pasamos a Alameda, unha primeira vez, donde non había tantas bodegas e o fixemos só nunha calle, a partir de aí xa se empezou crecendo, pero queda unha esquiniña para darlle a volta. Crecen as bodegas, crece o sitio, crecen os visitantes. É dicir, non podemos estar máis satisfeitos que ser capaces de recibir a tanta xente con ese nivel, ser capaces de que todos eses que veñan en coche, pois que teñan un sitio onde aparcar, que xa empeza a saturarse, pero porque os parkings estaban prácticamente completos e todos os sitios, e encima pois estaba a Plaza Maior, tamén que as súas terrazas a tope. Son fechas excepcionales e este tipo de evento non generaba... Somos capaces de absorber. O sea, entre gente normal somos capaces de absorber. Hai outros eventos que como se concentran demasiado e tampouco son, digamos, entre comillas, tan comedidos e ordenados, pois non somos moi, de momento, non somos capaces de absorberlos, pero, bueno, temos unha idea de como solucionar ese problema, e para iso estamos generando novos espacios públicos, tanto na Perguiza, como do outro lado da Perguiza, que tamén xa é noso, tamén como Fontenova, e intentaremos repartir un pouco todos estes espacios, estes eventos multitudinarios e con música, onde molesten o menos posible o que son os
ciudadanos que están na súa casa que teñen que dormir e teñen que descansar, non? Se veñen repetindo desde que empezou a festa. Ahora mismo, un dos problemas graves que hai no Brao, no tema do casco vello, pois, é a mala utilización dos espacios públicos e a falta de respeto ás normas. Un pouco aproveitándose porque non temos maneira de facernos cumplir, de momento, porque agora vamos a poñer as cámaras xa nestas semanas e sí que se van a respetar, porque a cámara está 24 horas e tanto para un tráfico como para unha terraza vai ser demolidora. O sea que se hai uns anos non había prácticamente ninguna terraza na plaza e hoxe a plaza é unha terraza, pois nin unha cousa nin outra. Ten que ser unha cousa razonable. Entonces, tanto os que andan co coche a toda a leche, pois a cámara lee a matrícula en todo o casco vello e a cámara tamén lee cando tú te sales de debaixo da sombrilla, que é o espacio que se che deu. Para iso se puxeron as sombrillas. As sombrillas non se puxeron para fazer máis bonito ou menos bonito. As sombrillas teñen dous comedidos. Un, limitar o espacio público que se che cede, que non se che cede toda a plaza, e outro, pois uniformar aquilo que non parezca unha feira do 3, do 11 ou do 23. É dicir, darlle unha imagen. Que está pasando? Pois os donos dos locales queren aproveitar a situación, é unha ambición lógica, non pasa todos os anos, pero tampouco se pode reventar o que é a idea. A veces, por collelo todo, pois podemos encontrar con unha demanda brutal e darnos que menos superficie, menos horario, menos todo. Entonces, vamos a entendernos todos. Ayer estuve falando con unha parte dos veciños e quedamos en varias cuestións. Unha das primeiras é eliminar os discomóviles do casco vello porque non respetan nin volume, sobre todo, nin hora. Entón, unha discomóvil, como lle dá igual estar 3 horas que 4, nunca vai estar máis no casco vello. Unha orquesta ten o seu traballo, ten as súas horas e vai estar o tempo que sea necesario, pero non a estar de mañá. Despois, por outro lado, tamén quedamos en reducir os eventos musicales masivos, os de nova generación, que podemos chamar de nova generación, a batucada que xa viña detrás de nós, iso todo sale de ali, vai para Perguiza, ou para Fontenova, ou para Perguiza 2, onde sea. Pero na plaza quedará o que é o carnaval, non carnaval, non todo, carnaval non todo, Feira do Lázaro, evidentemente, algunhas cousas pequenas do día, mallos e todas estas historias. Ayer tomei nota, e resulta pois en enero non hai nada, en febreiro parte febreiro, marzo, parte do carnaval e parte do Lázaro, ese sí, bueno, o Lázaro todo. En maio, o que son os mallos, que é unha festa de primavera, pois tamén siguen aí. E despois a batucada xa desaparece, os bailes que se celebran hoxe na Perguiza vamos a probar, pero poden volver perfectamente á plaza, onde ali están ben, pero vamos a probar, porque non vamos a estar cada 8 días machacándome un veciño e dice, está mellor na plaza, sí, bum, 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 pois é un pouco a feira do viño na Alameda, eso xa sabemos que vai a quedar así, setiembre, Ostruga, ou final de agosto, Ostruga, sempre fora de aí, xa sea na Perguiza do outro lado, como en Fontenova ou por alá, tamén limitado. A Feira da Cerveza está en principio para facerse sempre na Perguiza. Este ano é un pouco diferente, dependendo como este o tempo, igual a facemos aberta no aparcamento da Perguiza. Que penso que é unha variante que pode ser interesante, sabes? Porque na propia Feira da Cerveza o sonido, todo eso machaca moito pola propia carpa, é moi bonita, pero despois en noviembre non hai nada, pode haber
como se chama a Festa do Medo, eso non vai nin ben, pero sin discoteca en diciembre, a Feira de Nadal, sí que irá aí. É dicir, isto é máis ou menos o que temos arreglado. A parte desto, hai moitas cousas novas, a cambio de vigilancia importante, hai a limpieza, contratada a empresa Clinarte, que en cualquier momento empeza, vanse a limpiar as pintadas todas, pero ao mesmo tempo xa empezamos pola calle Amaro Refojo e pola calle Mariano Carrero, limpiando o escombro de casas antiguas, e vamos a rehabilitar as que son as fachadas, ventanas e portas incluídas, de maneira que, ainda que parezca a imagen exterior, que a fachada debe ser un ben público, pois sí que vai a estar decente. Se non entrar a ver, pois, home, non vamos a chegar ao límite dun bombardeo, pero veses como picado. Bueno, esa imagen vai a desaparecer totalmente. E a quen vai corresponder o arranxo das fachadas? Nos. Xa está todo feito. O problema do Cascabello... Pero, perdón que interrompa, se eu son un propietario que ten unha vivenda abandonada no Cascabello, vou estar obrigado a reparar esa fachada? Non. Dasme permiso. O sea, dannos permiso. Se nos dá permiso, nos arranxamos a fachada. E se non me dá permiso, pois, porque tamén pode darse o caso, sabemos que estamos ante un tema de abandono dunha propiedade onde a lei permite a expropiación por a mitad do valor catastral. Entonces, nós non queremos facer daño, pero tampouco queremos que o noso pueblo parezca unha ciudad abandonada. Entonces, están seleccionadas todas as que se van a facer, non é un coste excesivo, e sí que vamos a facer e poder entrar e ver as calles decentes e os edificios abandonados, pois habrá quen lle guste, pero a mí non. E outro dos edificios que non está moi abandonado, pero sí que precisa un arranxo, o edificio Recaredo, que xa é propiedade de todos os derimenses. Sí, o edificio Recaredo ahora mismo está o proxecto en patrimonio, o informe de patrimonio, e aquí xa informaron, e xa temos o diñeiro que nos concedeu o Fondo de Rehabilitación da Xunta, e empezaremos, tan pronto chegue o permiso de patrimonio, empezaremos que arreglar o tellado, limpieza de fachadas. O sea, o proxecto regenerar a envolvente. O que sería o proxecto por dentro do edificio está ben, non necesita máis que limpieza e pintura. Limpieza xa fixemos, pero limpieza e pintura e arranxar unha cousiña por ali pequena. E depois hai unha segunda parte, que é a parte de atrás, que sería o propio Museo do Viño. E aproveitando a bodega de Don Recaredo, que hai que facer moita limpieza de añadidos que ten. Entón, queda un edificio exento, así todo rodeado de verde, exento, que terá acceso por varios sitios, non só por a entrada principal. Sí, aí estamos, ao mesmo tempo, estamos preparando unha exposición moi potente, xa nos leva bastante tempo, que é a Casa de Monterrey. Vamos a intentar, ca Casa de Monterrey, explicar un pouco que é a historia do noso pobo, incluso antes, como se foi generando, e que a colaboración deles, que xa teñen un museo en Salamanca, e tamén ir a pareixo con outras actividades, como pode chegar a ser presentar todos os libros que se escribiron, pois, tanto da Casa de Monterrey como do Baltasar, incluso do Conde de Gondomar, que estuvo moi relacionado. Hai outro catedrático que tamén escribiu dos libros, o Sexto Conde, un dos jardines que tiña en Madrid, e o Sexto Conde pois tamén foi un personaje importante. Bueno, que estamos tentando recuperar un pouco, potenciar o que foi a nosa identidade histórica, non? Sí, é que hai que dala a conocer, porque a partir da Edad Moderna, hasta a Edad Moderna foi unha cousa, e da Edad Moderna para cá foi outra. Iremos intentando seguir, incluso as xornadas, como empezamos ao principio, contando cousas un pouco soltas, máis ben anecdóticas,
vamos a ir ao importante. O sea, aquí hubo unhos personajes que gobernaron o mundo, como foi o Baltasar de Zúñiga e o seu sobrinho, o conde duque de Olivares. Gobernaron o mundo durante un tempo. E moitas das ideas que tiñen foron cortadas de cuajo e postas 100 anos despois. Entonces, creo que sí é importante, e un orgullo para nós, que todo ese nombre que foi levado de América, prácticamente todo o mundo, o sea, de aquí a América, prácticamente todo o mundo, sobre todo en Europa, sendo personajes con unha alta aceptación, sabes, no mundo da cultura, pois eu creo que a xente debe sabelo e non só as anécdotas de que aquí veu este, veu outro, porque pasaron moitas cousas. Moitas cousas. Pero, bueno, pois eu intentaremos contar parte na Feira do Lázaro, onde este ano espero ter unha feira medieval enfocada antes da Edad Moderna. Cando estuvo Cisneros por aquí, con Felipe el Hermoso, todas estas historias de tejemanejes políticos, pues sí que tuvimos unha importancia clave precisamente en épocas de transición que logo se foron perdendo porque os personajes potentes pues marcharon para outro lado. Tamén quero decir que no tema do Casco Vello hai tres proxectos importantes. Un xa temos o permiso de patrimonio que é o da Plaza do Rei, que se remodela, eu creo que queda muchísimo máis ordenada, xa é conocida casi por todos, onde que levar algún cambio. Outro é a Plaza da Merced, que vamos a facer como estaba, como estuvo originalmente, como cando eu iba a escola ali, xa choveu. E o último, que vai agora co Peprich, o plan especial de reforma do Casco Vello, que nestes momentos xa se presentou en patrimonio a Susanación e vai tamén o entorno da iglesia, non tan denso como tiñamos pensado, moito máis lixeiro, tamén, claro, moito máis fácil de facer no sentido de que con aproximadamente 200-300.000 euros solucionou a papeleta. E de outra maneira, pois, iba a necesitar muchísimo dinheiro e muchísimo traballo. Entón, aí dentro vai quedar outro espacio libre, comunicado con Alameda, comunicado con a Caña Maior, comunicado con a Plaza Maior. Xa se verá en cuanto ao patrimonio de OK, non quero adiantar cousas, porque despois gañe para atrás e xa está o asunto. O que sí estou luchando é por o proxecto que presentamos en patrimonio para a Plaza da Merced, facendo exactamente igual como estaba, o de jardín, porque moitos anos antes foi aparcamiento, cando eran burros, Sí. Pois vamos a intentar a ver se os convencemos de que ten que quedar así, de que les dicen que non. Pero, bueno, eu creo que non rompemos ninguna norma, esperemos chegar a un acuerdo. Antes falábame de historia, evidentemente ten unha historia de balnearios extraordinaria. De augas Mineiro Ciudades. O Concello tamén está traballando. Xa leva tempo cos proxectos. É un dos proxectos que iniciamos que estamos precisamente na fase final. O de Caldeliñas. Non, estamos en Fontenova, sí, Caldeliñas, Sousas, e o que máis retrasado vai é a Fonte do Sol, que leva outras historias. Fontenova, pois, xa se aprobou o plan especial. Ahora, a raíz do plan especial, ven o proxecto de expropiación só para unhas cuantas fincas que xa faremos este ano. Está neste momento xa para informe, ou prácticamente informado polos técnicos municipales, as 4 fincas que quedan, e están xa traballando nas entradas. Tan pronto nos veña o informe de patrimonio, metémonos que no jardín, a parte que nos toca, que lle toca patrimonio, esperamos, pero na outra xa estamos traballando tranquilamente. Esa zona vai a quedar nova. Hai un proxecto que leva consta de dúas cousas. Unha, a urbanización completa,
que a calle que vai por diante do auditorio, que lle daba a volta ao auditorio, que o cierre completo do asunto, que vamos a facer nós, non nos vamos a licitar. Temos o terreno xa prácticamente preparado para empezar a meter o riego e plantar erva. Penso tamén facelo eu, o proxecto do riego non, porque xa está feito, entonces, pero fixo un externo. E tamén temos en patrimonio o proxecto de ejecución, o básico xa da rehabilitación. Para iso tamén temos un diñeiro que nos deu o Fondo de Rehabilitación de 250.000 euros, e con eso arreglaremos tamén toda a parte exterior, e quedará a interior decente para entrar, pero a espera de poder darlle un toquiño e un uso, porque non se presta moito a plantar un balneario ali. Con iso completaríamos o que sería o proxecto de Fontenova. No proxecto de Caldeliñas tamén fixemos o programa especial, está aprobado definitivamente. Agora van a dar a licencia nestes días a residencia de San Rosendo o proxecto de urbanización correspondiente, o seu proxecto de expropiación, ainda que xa compramos, o sea, un trámite para 4 ou 5 que quedan ali, e entrará no Concello de aquí a final de ano proxecto que xa tiñamos, pero tiñámoslo como museo e cambiámoslo a uns baños. O sea, ese sí é balneario. Balneario, pois, os baños de homes e mulleres, unha piscininha, todo dentro, nunha medida moi como o edificio totalmente rehabilitado, e aí, en principio, teño compromiso do presidente da Diputación que nos vai axudar, pero, bueno, probablemente lle tocará o Fondo de Rehabilitación do ano que ven. Entonces, é outro balneario que vai quedar totalmente equipado. O sea, que das 5 fases. Está o plan especial, o proxecto de urbanización, o proxecto de rehabilitación, o da auga, que se fixe un pozo novo agora outro día, xa podemos coller a declaración minera medicinal. E agora empeza a mesma empresa, Geocisa, a facer outros outros 2, para intentar explotar industrialmente o que é esa auga, xa sea auga lisa, xa sea auga con gas, a ver o que nos sale. Vamos a intentar, porque, bueno, deixa de ser unha cuestión que está aí e vai haber outro, bueno, o sea, as fontes son malo que teñen e que non son nosas. A auga nosa, pero non son nosas. Entón, vamos a intentar que sea tamén un recurso, xa sea para o Concello por medio dunha concesión ou pois, cunha generación de postos de traballo, tendo en conta que non van a ser moitos, pero outro recurso que podemos explotar. Despois, o tema de Sousas, evidentemente está ali ao lado da fábrica, pero sí vamos a rehabilitar o quiosco a través de Velocidade. O presupuesto de Velocidade deste ano, pois xa está a primeira cantidad, bastante, para darlle unha imagen nova aquilo e arreglar o que son os jardines e todo ese tinglado, sempre ca idea de que do outro lado pode haber algún tipo de equipamiento hotelero ou alguna cuestión do outro lado da carretera. Sí. Pero, bueno, o mercado e o dirá. E, por último, quedanos a Fonte do Sapo, onde tamén xa iniciamos unha limpieza para facer un camiño alternativo pegado ao río da Rasela que chega hasta ali, que hai que consolidar con as mantas. O único que fixemos foi limpiar para que a xente vira e hai xente que vai. Entonces, ali no lado que está a fuente, pois sí que leva unha remodelación, pero moi sencilla, como diríamos, o carácter que lle queremos dar aí é como se fora uns baños castreixos. Tamén existe a posibilidade, se alguén quere facer, pois unha zona de eventos, pois bodas ou cualquier cousa, ali vamos a deixar preparado. Porque tamén os eventos vanse facer a Cuchimbambas, porque nós non ter sitios adecuados. Entón, eu penso que se é un sitio adecuado, pois do outro lado do río, estou falando non onde está a fonte, e así está previsto no plan xeral, pois facer aí un sitio que ten un novo acceso
O sea, ahora entramos por aquí, pero despois entramos máis arriba, por la carretera, xusto na entrada de Queirugas, por aí baixa un camiño. Agora mesmo, pues, faremos a carretera por Diamante e baixas a Fuente. Entón, entras por un lado, sales por outro, e sales por outro, xa non se genera así. O barrio da Cruz Vermella. Sí, un poquinho máis arriba. No plan xeral, Para entrar, pero para sair por o a revés, entrada actual. o revés. O sea, non vai haber como pequeno, non vai haber etas. E ali tenes para o seu aparcamento, o que sea necesario, pero bueno, estas cousas levan tempo. O que sí vai empezar xa é que está aí o proxecto, un pozo como que se fixo en Caldeliñas, de maneira que haxa auga Ali, na Fonterosa. na Fontosa. No mismo sitio que está. Vamos a profundizar ese, poñerlle unha bomba e que salga auga que xa este mineralizada e non mezclada, agora xa sale mezclada ca superficial, porque non está aislada. Entón, vamos a ver que o que sale sin andar furando moito máis. E, unha vez que teñamos as instalacións, pois podemos enseñalas e podemos falar de turismo termal e podemos falar de balnearios e podemos falar de industria da auga, podemos falar de todo, pero hasta aquí falar por falar pois non ten sentido, o sea, non hai peor decepción xa xunando as dúas cousas que a Fontenova que ten unha historia chegas ali encontrarte con eso, ou Caldeliñas ou incluso Sousas, sabes? Eso é unha imagen que desde o principio quero erradicar. O sea, o Grupo de Goberno ten este objetivo e neso nos levamos todos estes anos, prácticamente desde o principio, e dices unha cousa fan falta. Sí, os proxectos evidentemente levan o seu tempo, sobre todo cando os acomete unha administración local, non é o caso, por exemplo, da base aérea transfronteriza Oimbra, Verín, puntualicemos, porque xa me chamou a capítulo a alcaldesa dicindo que o nome é base aérea transfronteriza de Oimbra, Verín. Pero algo leva a Verín tamén desa base que vimos inaugurar, supongo. Non, algo leva Oimbra, pero a mí non chame exactamente. Se van a dicir, é unha base transfronteriza moi especial. Estou, como decía ayer, extraordinariamente contento de que eso chegara ao final. De feito, hai cando xa se planteou hai moitos anos, hai moitas dudas, porque se fixo con fondos POPTEC, pois ao final non había dinheiro para todo, pero un genio que si logrou reunir os restos que quedaron de proxectos que non se fixeron a plantear este proxecto. E despois houve outro genio que é o director xeral, que se tomou un proxecto moi ordenado. Tamén houve outro genio aquí que dixo que non se podía facer, pero pasamos por ele, pasamos encima dele. Pero bueno, vamos a quedarnos con os genios vos, con a gestión eficaz, e aí está. Eu non vin solo como un proxecto de loita contra o que tamén, que pode ser. Eu estou pensando non só neso, que eso xa é de outro lado, estou pensando na oportunidade que se abre a nosa vila, do noso entorno, no que no tema aeronáutico. Onde non había nada, surge. Pois, como por arte de magia, un campo, vas para apagar o lume, surge outra cousa. O sea, como unha serendipia, de buscar unha cousa, vamos a buscar esa serendipia. É dicir, que podemos facer todo ano? Pois, todo ano temos a aviación civil, o sea, deportiva, podemos crear unha escola de pilotos de dron, a Xunta ten un plan aeroespacial que está en Lugo precisamente da formación de pilotos de dron e toda a tecnología que leva con ela, pois nos podemos formar parte dese proxecto. Tamén ese proxecto ten unhas aplicacións locales moi importantes, como son os cultivos de viñedos. Un dron pasa e sabe
que enfermedades hai, un dron pasa e sabe que temperatura hai, pero o mismo dron vai a ese sitio e sulfata solo ese punto Onde está a enfermedade e da diceche onde tes que regar. É dicir, o control e axuda, pois é que non hai mão de obra, o dron non vendimia. Sí. Pero sulfata, e tampouco poda. Pero, bueno, todo se andará. E hai outras aplicacións maiores, pois, pode haber unha aeroclube, por exemplo, non? chegaría da habitación do museo da aviación deportiva. Pero hai outra cousa moi importante que é o mantenimiento de pequenas aeronaves, incluso de drones, donde costa muchísimo nos aeroportos pois ter, están moi saturados, donde ter este tipo de empresas, pois, bueno, pode vir algunha empresa e poñer aí unha planta de mantemento destas cousas. Pode vir tamén enseñar aos nosos a traballar con materiales compostos para fabricar determinadas pezas e probalas. Entonces, poden vir pruebas de cualquier historia, por exemplo, nos coches alquilan os circuitos costan unha pasta, pois, non te estou dicindo que nos aviones, pero para probar motores, o que sea, pois tamén, é dicir, nace aquí un novo horizonte moi adecuado ás generacións que ven. É dicir, moi difícil que unha generación que veñe che pase o sistema analógico, podemos decir antes. Ahora se vamos á era digital. É dicir, antes traballábase camao, agora non se traballa camao. Ou non se vai a traballar camao, vai a traballar ca cabeza. E nese impasse en que estamos agora, que estamos pasando dun lado a outro, mientras eso non cuaje ya de todo, non se faga de todo, pois ocurre que nin hai mão de obra para traballar camaos, nin hai empleados capacitados para traballar da forma que requiere o futuro, por dentro da tecnología digital, a inteligencia artificial e todas esas estilados. Entonces, mellor futuro e mellor banco de pruebas e mellor atractivo, eu creo que non vai. Lucharemos nesa vida. Eu sei que dicían ali que o importante é que non se use, non. É xusto o contrario. Que se use, pero para outras. Que se use para outras todo cousas. ano para outras cousas. O sea, non só é apagar lume, tamén hai que plantar. O sea, tú colles un dron destes con sistemas planimétricos que hai de fotogrametría e todo, tú podes facer unha plantación en 3D antes de meterte as narices e mil cousas. O sea, a tecnología que é o futuro está para perder, pois eu creo que é onde os nosos xóvenes se poden introducir, sí que poden o camiño de retorno dos que xa están formados e, ademais, poñernos no mundo. Esta é unha porta moi importante. E ese é o que eu quería dicir ali, que non o dixen todo, porque todos falaban moi pouquiño, que dime só no da Escola de Drons. Pero, tendo en conta o ámbito de Verín, Chaves, norte de Portugal, o sea, toda esta zona, non hai unha cousa como esa e non pode estar parada todo o ano habendo tantas cousas que facer. Por iso penso que tocamos a lotería. Evidentemente, os horizontes a nivel económico están a veces moito máis alá dunha simple fábrica de fabricación de tornillos, poñamos por caso, non? Eso xa non vai por aí. Eu comprendo que a xente hai que traer unha fábrica, hai que traer un non sei que, hai que traer un non sei quanto. Vale. Primeiro hai que traer unha idea boa. E non é o ayuntamiento o que trae a fábrica. Ten que generar circunstancias para que eso se faga. Dice, fábricas e postos de traballo. Se hoxe trae unha fábrica cualquier a postos de traballo e aquí, como non se aplicar un tornillo, non hai nadie. Eso non queremos. Non queremos por nosos fillos que traballen como se foran inmigrantes.
Non señor. O sea, hai que estimularlos desde o principio e como nas sociedades do norte de Europa e do norte de América, un tío con un ordenador e cunha cabeza ben fai 10 veces o que fai un tío con unha mão. Sabes? 10 veces. Cunha mão ou cas dúas. Entonces, a historia é así, e esa é a que hai que seguir. Poñer unha fábrica aí de botella de plástico xa temos. E que? Nada. É interesante para pensando como pai, non? É interesante para o teu fillo que herede o teu posto na fábrica de botellas de agua. Será interesante que colle o teu posto, pero un pouco máis alto. É dicir, oye, isto vai así que empaquetas caixas outro, pero tú, oficina, o que sea, ou tratas isto, ou falas de marketing, ou falas de diseño, ou falas isto, podes seguir a mesma. A produción ten que haberla, pero que sí está claro é que a produción que é fundamental xa non vai ser a mão. Eso está claro. O outro día tiña unha conversación en Oporto precisamente falando da produción da produción e do mundo da moda, que era unha exposición, o cierre da exposición de Roberto Garino, estaban ali uns proveedores del está todo moi mecanizado e hai que especializarse na produción. Hai moito marketing, moito diseño, pero hai que especializarse na produción. E a produción xa non é coser con agulla, da mesma maneira que non hai encher auga nun grifo. O sea, hai moitas cousas nas que hai que investigar e ese é o futuro. Non me salgo por as ramas, pero si xe digo que desde o meu punto de vista esa pista pode dar moito xogo. Tardará, de acordo. Pero, se nos acordamos, cando Fontenova tiña 10 camións, a primeira flota de camións que había entonces, e ves a tradición que se seguiu a hoxe hasta ter 100 e pico, e ser un dos 3 sectores máis importantes do choio, pois, chico, hai que querer, non vas a poder un mundo en 2 días, senón seguir unha liña e que outros sigan apostando nesa liña. Ainda así, fai falta chan industrial. Sí, chan industrial, afortunadamente, no polígono de Pazos non temos. O que se temos é unha gasolina nova, que está a piques de... Exacto, ese é un... eu creo que averiguou hoxe ou mañá. Esa sí é unha noticia importante. É unha noticia importante porque hasta aquí Verín sempre estuvo en monopolio. Por falamos do solo industrial. Hasta aquí estuvo en monopolio dunha sola empresa, pagando o gasoil máis caro de toda a provincia. E agora salelle un competidor. Un competidor que non sei se lle obligará a baixar os precios, pero se quere vender, inda que teñas que ir ao polígono, cos accesos que ten hoxe, vaiche compensar. Se lle compensa o portugués baixar aquí, vai nos compensar a nos ir ali. E cos outros se ponen estar vendendo constantemente durante anos o litro de combustible 6-7 céntimos máis caro a media de todos os lados, pues, é un pouco rirse da población. Alégrome que pase, probablemente haxa outras 2 ou 3 máis, pero a complexidade urbanística dunha gasolinera e a beligerancia destes señores de gasolinera de arriba, pois levan impedido que se faga todo eso. Agora estamos preparando non se pode dicir unha demanda, sino un escrito a Tribunal da Competencia explicando o que estes señores levan facendo aquí, vendendo máis caro e impedindo que outros se poñan, incluso causando quiebras económicas. O mundo para todos, todo o mundo ten dereito a vivir, xa sabemos que as gasolineras xa non o queren, pero o cidadano ten que estar por encima. Son empresas para o servicio do cidadano, non para esquilmar ao cidadano.
Non queríamos estendernos moito máis, ainda nos quedan cousas de que falar. Chan industrial, todas as obras que están iniciadas, as que se van a iniciar, e evidentemente habrá que falar tamén da situación económica do Concello e do Perfecto. plan de pagos que está previsto por parte da Corporación. Bueno, enumeramos un pouco as obras e metémonos tamén importante que o que temos máis importante dos que quedan que o plan de pagos. Estamos concluindo, por un lado, o que é Pazos, ahora pasaremos a Carretera de Gaza e as avenidas principales pois xa están en funcionamiento, non? Agora nos faltarase neste mes de setembro, outubro, porque sempre xa non, o que é o barrio dos Cabidos, o que é o barrio de aquí en torno de Fontenova, e o que é acceso ao polígono, que se termina, e a carretera de Vences, porque, como todo o mundo sabe, pois hai un plan que se chama COPOU, pactado entre o PP e o PSOE, que nos deu unha serie de diñeiro, parte dese diñeiro, empleámoslo aí e outra parte para outra. O objetivo sempre é chegar ás vías centrales, Luis Espada, incluído o puente temos un proxecto moi bonito, e xa está terminado, e a ver se metemos nun destes plans estratégicos, non? Pois hai cousas máis importantes que veñen no plan xeral, pero cando se aproba esta, entonces é falar por falar. Pero a remodelación dese puente eu creo que é necesaria, aumentar as aceras, quitar eses bolquillos, non sei como se estuvo a ver facendo, que é un puente elegante, fino, como foi sempre. O que é general, de Avenida de Portugal hasta lá baixo, son cousas que hasta os institutos son cousas que creo que merece o noso povo. Xa dixen que estamos traballando en Fontenova, e outro proxecto que temos agora é o da depuradora. A depuradora entramos nos proxectos estratégicos da Xunta e vamos a remodelar a depuradora de maneira que xa poda tratar a auga que teña que tratar, que poda tratar. Porque xa se está traballando tamén no colector que estaba infiltrando. Exacto. O colector xa se fixeron todas as probas, xa saben onde están as infiltracións. Agora, cando veñamos de setembro que baixa a auga, porque ainda vai cheo, xa non chove moito, pois xa se impermeabiliza por dentro con unha camisa, entonces todas as infiltracións non chegan á depuradora, retocamos a depuradora, un proxecto de 1.100.000 euros, esperamos que nos dé a 50% o plan estratégico da Xunta, e o outro, pois, como nos fixemos cargo da auga e do saneamento, pois intentaremos pagaremos nós. E con eses ingresos, pois, en principio, estaríamos permitido, o sea, teríamos posibilidades de facelo. E hai máis, pero, bueno, tampouco me quero estender moito. A xente preocupalle moito o estado dos pasos de cebra, algún que outro firme de alguma que outra rúa. Sí. Que tamén está dentro dos plans do grupo de goberno. Acabo de decir o firmes que vamos a reparar. Utilizaremos progresivamente nos anos parte do fondo COPOU para ir asfaltando carreteras, pero asfaltando as ben. O sea, por exemplo, agora toca a urbanización Cabido, que son 4 calles. Hai 15 son outras 4 calles no que é a urbanización do Castro, a entrada a Fontenova, todo por aí arriba. Ir facendo todos os barrios, a idea é que nesta legislatura queden todos os barrios reparados, pero os faltou moito. Os faltou, nesta legislatura van aproximadamente, neste mes, o sea, neste ano, máis de 500.000 euros. Aparte, temos a Diputación, pero nós tamén ponemos casi 200. Non hai moito, o sea, non podemos chegar a darlle como en Madrid e dicir a operación asfalto. Todo o que nos dá gusto que non hai naide, asfaltase medio Madrid, claro. Así cualquera xoga. Así cualquera xoga, pero nós temos que xogar co que temos. Parque da Preguiza, Ponte da Preguiza, do Pexón xa nos comentou que estaría cada final de ano. Está ahora mismo en Medio Ambiente ten 3 meses de reloj, porque son moi cumplidores, si non hai ninguna salvedad
estaría en diciembre, enero para aprobación provisional e definitiva. O proxecto estrella do plan xeral é o cinturón. O cinturón que nos vai a permitir desde a carretera Castilla chegar aos institutos, dos institutos chegar á carretera de Pazos, desde o hospital chegar á carretera de Pazos e desde o hospital chegar á carretera de Castilla. É dicir, poder dar a volta a Verín aproveitando máis dun 60% de calles feitas de outras por suelo rústico e incluso por onde pasa que suelo urbano beneficiar claramente ao propietario, pero a circulación vai a cambiar drásticamente. Entonces, tampouco é un proxecto que se fai un fin de semana, nin un mes. Entonces, aí intentaremos conseguir as axudas necesarias e, se non, como eso suele ser bastante complicado, xa falei co delegado de goberno e tamén agora estou pendiente dunha reunión que a Xunta, tan pronto teño plan aprobado, pero o delegado de non sei por aí, e a ver se conseguimos algo para facer iso. Pero en caso de que non o consigamos, cando pase este ano, este fin de ano, máis ou menos a mediados do que ven a situación económica do Concello é radicalmente diferente, non? Que antes de que vostede entre nese capítulo, xa para rematar, hai que decirlle aos nosos seguidores que grande parte das obras que se leva a práctica totalidade das obras que leva executado este grupo de goberno nos últimos anos foron con fondos propios. E iso ten unha clara evidencia no balance de situación, é dicir, no que vale este Concello a nivel de infraestructuras. Home, o balance do Concello, o balance incluye máis cousas co que son os bienes propios, duplicouse. En 10 anos duplicaches o de toda unha vida. De 33 millóns que tiña o balance no ano 2014 a 60 e tantos que ten agora. Pois, eso non é entendible se tú non levas a situación hasta certo límite, non? Porque a gestión é esa, a gestión non é impedir que che den. Entonces, hai unhas circunstancias que estamos nos que non somos do mismo color. A deuda está para utilizar, pero tamén está para entender. Non é só falar do número final. A deuda pura e dura non chega a 3 millóns de euros, así de claro. Que sería deuda pura e dura. Depois temos os créditos a 0% do Fondo de Rehabilitación, que neste caso estamos ahora mismo nun 1.100.000, un millón máis. E depois temos unha operación de tesorería como ten todo o mundo, que conta como deuda. Vale. Esa operación de tesorería fíxose cando había que financiar proxectos enormes, para luces, de nada, porque había que adiantar o dinero. Vale, agora xa prácticamente ese dinero se ingresou, entón se nos permite ir reducindo esa operación de tesorería de forma que hoxe chegarás a mellor a final do ano do 24 e terás, sumando todo, 6 millóns e pico de deuda, pero vas encontrar no 25 que tes 3. É dicir, unha deuda neste tinglao, nós tuvamos eu cheguei con 4 e pico, máis unha operación de tesorería de 2,5. Aos 2 anos, nós tiñamos un de deuda e unha operación de tesorería de 1,5 millón. É dicir, eso non é unha cousa rígida que está aí, que te impide facer non sei que non podo pagar un sobriño, ni nada. Agora, este ano, gracias a 3 cousas excepcionales, bueno, 2 son ordinarias e outra é excepcional. O sea, a ordinaria é que os ingresos do Concello, de forma ordinaria, xa todos os anos, aumentan en 1 millón de euros debido ao pobo de Ourense e a Diputación, eso está así pactado, e os ingresos da auga de saneamento, que antes leva unha empresa, pois, collemos nós. Ten o seu gasto, pero menos. Como ingresos é prácticamente 1 millón de euros. Despois recollemos
que xa nos ingresaron, da participación de ingresos do Estado, 680.000 euros máis este mes, hai 2 días, e ao final pagáramos o que nos debían na ponte. Ainda nos quedan por cobrar muchísimas historias, o sea, temas do IDAE, temas de bioresiduos, tema de paneles solares. Acabamos de instalar paneles solares en todos os edificios do Concello. Ahora vai unha segunda parte donde vamos a aumentar eses paneles solares tanto no pabellón como na piscina, como no auditorio, como en todos os sitios, a generar unha gran superficie que nos salga a energía eléctrica que é unha pasta, que se reduzca bastante, acaba de salir a orden, teño por aquí, e tamén licitamos a luz eléctrica e moi inferior ao que estábamos pagando. Entonces, prácticamente o que pagamos antes, agora, entre unha cousa e o plan, seguimos pagando o mismo. Tampouco vas a resultar de estes, cando hubo aquí a subida do mes de agosto do 22, parece que foi, eso foi criminal, foi terrorífico. Entonces, ahora con este tinglao que se leva feito, xa abrendes observado, primeiro, saber a ciencia certa, porque a contabilidade non estaba moi alá, non? Saber a ciencia certa cual é a 413, que dicir as facturas que teño que pagar de atrás, as facturas que teño que pagar deste ano, sumadas, e hai un plan de pagos desde aquí hasta o final do ano, e algunhas cousas, como a luz e algunha grande, pois a mellor sigue un pouco máis. Porque tampouco vamos a darlle todo a luz, non? Toda a fenosa. Non sei se hai que pagarlle. Sí, que ese é un dos debates que teñen moitas veces nos plenos de que non se siga a prelación de pagos. Hai que explicarlle a xente que a prelación de pagos pode que as facturas de Naturgy que estén antes que estén pendientes antes dunha factura dun proveedor local, non? Vamos a ordenar tamén esa prelación de pagos. A prelación de pagos é unha recomendación e dice que tens que pagar o mes. Pero non é así. Tú podes, en virtud dunha necesidade, facer eso. Entón, agora, en setiembre, cuando veña personal, como xa nos ingresaron o diñeiro, vamos a empezar por os pequenos. Entón, entre setiembre, outubro e noviembre, vai a cobrar todo o mundo que lle debamos menos de 15.000 euros. Todos. E non é tanto. O sea, non son tantos. O sea, con 700, 800.000 euros, van todos. Despois quedarían aproximadamente unos 40, 50 proveedores que son de algo máis de diñeiro. Estou falando de proveedor, unha factura. Que ten 10 facturas, espera hasta esa cantidad. Se ten 3 facturas non chega a 1.000, pois 3 facturas, que hai muchísimos. Llega aí 230, 250 proveedores que utilizan o Concello, 190 son de menos de 1.000 euros. E algúns son de 40 euros. Entonces, pero bueno, que lle fan falta. Entonces, a decisión que tomamos, que así está no plan de tesorería, empezamos polos pequenos, pum, e todos os meses, cando cheguemos a noviembre, esos todos xa teñen que ter cobrado. E depois os grandes, unha vez que xa levamos a plena operación de tesorería, os grandes hai que repasarlos moi ben, porque non é que este correctamente, teño unha idea de que hai algunha cousa que non hai, entón vamos a contrastar facturas con eles e os que son grandes xa son empresas moi solventes, tampouco son tantos. E unha vez contrastadas todas as facturas, pois pagaremos antes de final de ano ou mellor queda con esos 3-4 meses que che di. E tanto unha cousa como a outra é o que nos fará que po ano que ven a operación de tesorería sea menor ao final de ano e se disminuya
aparte dos 800.000 euros de deuda que se desminuye todos os anos, máis a desaparición de gran parte da operación de tesorería, non toda, porque un millón sempre vai falta. Depois, eso que algo xa se pediría, pero non por ser por sistema, porque vamos a arrastraros. Entonces, os proveedores terán cobrado, a deuda volverá ao nivel máis reducido de toda, non máis reducido, pero moi reducido para o cual nos permite empezar a ejecución de ese cinturón en colaboración con outras administracións dese cinturón que queremos facer, que vai a ser para Verín, e quizá non é unha autopista, pero si é un sistema de circulación que vai a ser para Verín, pois unha das cousas que vai a definir, pero por moito tempo. Por moito tempo, no sentido de que che vai a permitir circular, vas a aparcar, o cinturón, podes dicir que é un cinturón verde, o sea, non é unha edificación, o sea, o plan xeral non prevé masificacións de viviendas nin cousas desas. O plan xeral está ao servicio público e de cidadano. Incluye o seu chan industrial, o seu suelo industrial na rotonda, á izquierda, quizás, incluye outro trozo no polígono de Pazos, que quedaba así un pouco deslavazado para uso municipal, en principio, porque aquel polígono está se convertindo en eso, e despois incluye outro trozo industrial do outro lado na cartera da Imbra, pero máis ben é remodelación que xa está ali. Rematamos xa. Para que un concello funcione, precisa xente que traballe na casa consistorial. Exacto. OPE e tamén novas plazas de policía. Pois a mesa de negociación da OPE, hai dos OPEs. A OPE de estabilización, que neste momento está por publicarse no BOICO, que temos un montón de problemas porque cousas informáticas. A mesa de negociación creo que está por día 20 deste mes 22, con sindicatos, donde xa crearemos tres ou cuatro, non sería así, equipos de funcionarios entendo que debían ser competentes. Un na parte económica, outro na parte cultural e outro na parte personal e a policía local. A policía local que non nos examinaremos nós, como dixo Diego, en convenio ca Escola Galega de Seguridade, e nós temos as plazas, tan pronto haxa, xa veñen para aquí. A idea é que podamos chegar en 2-3 anos pois, unha plantilla total de 15-14 que estén operativos todos os días, e entre as cámaras de vigilancia un pouco a limpieza de todo, que todo axuda. Iluminación, limpieza e o que fai a seguridade. Iluminación e limpieza e o que fai a seguridade. Por eso moitas veces non quero poñer papeleras. Eso está... A xente tamén se queixa. Sí. Pois, que así. Que a seguridade é iluminación e limpieza. Coíbe o caco. O caco ou o pintor nocturno. Entonces, sí. Xa tenemos muchos medios para poder combatir eso e esperamos facer a vila balnearia que queremos, os seus calles limpias, os seus arroios limpios o antes posible. Non seguimos traballando igual, a pesar das dificultades. O sea, que pasa? Pois unha cousa, tes que licitar unha obra, por exemplo, agora estamos falando do BOE. Antes había unha secretaria que estaba dada de alta no BOE, agora das unha de baixa, os chismes cambiaron, pois pasanche 20 días. Tes unha plataforma de contratación dunha maneira, cambiaron todas as persoas, pois outro montón de días que se perden. Tes que mandar a publicar unha cousa ou o xulgado, pois como secretaria accidental ou outro está así e tal, pasan os tempos, a alcalde Chirona.
Bueno, de momento hai unha denuncia da Fiscalía dicindo Bueno, que é un pouco desobediente. pero que se quere decir que ese funcionamento, o que intento ahora é evitar con esta OPE, está todo feito, e a OPE de estabilización, pois é para son 90 personas que penso que xa que estás traballando, polo menos ter soche. Tamén ten aí as súas cousas. Hai un programa de registro horario. Espero que ahora empezas a implantar. A partir de 1 de enero estará funcionando con toda a naturalidade e aquí vens as 8 e marchas agora que este pactado. Vens as 8. Se non queres vir ás 8 porque tes un traballo X e ves a facer a hora, pero se non vai cho solo. Eu creo que merecen os nosos veciños, guste ou non lle guste algún piloto, algún político, se me vai a cabeza o avión, algún político ou algún funcionario, policía, o que queira. Tú, tic, fichas. Na entrada e fichas. Que non chegaches, chico. Non chupei o sueldo, fai o que queiras. Bueno, teñen os nosos seguidores, creo que unha hora de entrevista para que durante toda a fin de semana desta prolonga, ponte do 15, teñan un plano completo do que se leva feito, do que se vai a facer. Ainda faltan moitas cousas. O que sí que se vai terminar este ano, desde as eleccións do 23, onde parece que se baixou o ritmo, que as cousas que están un pouco abandonadas, non. O sea, hai un pouco de cansancio ten que haber despois de 9 anos. Bueno, pero a miña estrategia sempre, o primeiro ano, preparar todos os proxectos e rematar todo o que sea os proxectos, permisos e todas esas leches, tema financiero, todas esas cousas, inda que estás oindo cousas que non che gustan, oílas, pero que tens que aguantalas para preparar esta segunda parte, que son outros 3 anos, 2 anos e medio, que empezan agora, pero xa empezamos, como Dios manda, con cousas tangibles. Non é aquilo, vou empezar, falta o permiso de non sei nada, vou empezar, non teño dinheiro, vou empezar e debolle 50. Non. Creo que primeiro nos tiñemos detrás un problema administrativo na parte económica que solucionar, que ahora creo que está solucionado, e depois tiñamos outros problemas tamén na parte administrativa de proxectos que non daban avanzado nin para atrás, pero bueno, agora temos o que se dice estamos na pista de salida. Se a cousa non falla, e ainda fallando un pouco, pois alcanzaremos un 70, un 80%, 60, 70, 80% do resultado. Eso alcanzamos seguro. Tanto nos núcleos de población como aquí. 100%, pois non. Pero bueno, ojalá. Moi ben, pois nada, agardemos que pronto alcancemos esa velocidade V1, lle chaman en aviación, V1, a velocidade na que tes que despegar sí ou sí. Eu teño outro ritmo. Cada día, un pasiño. Cada día, un pasiño. Adiante. Entendes? E eu cada día que veño, non sei se está en a entrevista, eu cada día que veño, vou preguntando tal, e eu non marcho para casa sin dar un pasiño, veño todos os días, pero bueno, un pasiño ainda que sea pequeno. É dicir, ese outro día fui ao médico e dice, tú non levantarás pesos, verdad? Nada, xa unha edad de como que non. Se un movo cada papel no concello que non te podes imaginar. Entón, botouse a rir e depois, a verdad, hai papeles moi pesados para enviar de habitación. Bueno, pois, eu cada día procuro facer. E se non o fago, xa vou de mala leche. Bueno, pois non se despida desta entrevista de Marco. Non, encantado da vida, sencillamente quería darlle a conocer á xente que nos seguimos traballando, que temos a mesma ilusión de sempre, que a veces recoller e non salir tanto nos medios non é unha cousa que a mí me gusta demasiado, non é que tú estés parado, sencillamente
Cando viñen en primeira legislatura, ao principio tamén estuve calado moito tempo, depois arrancamos moito. Na segunda, como estaba, íbamos velocidade de cruceiro, tal, pero ahora na terceira requería unha reflexión de poñer as cousas no seu sitio que leva o seu tempo e poñerle os puntos asíes, é dicir, señores, vamos a poñer a traballar, somos poucos, pero temos que arreglar. Entón, agora que está todo máis ou menos organizado e ordenado, sí que nos permite seguir adiante. E cando un pode falar con conocimiento de causa, e non decir, moñabo. Hai moita xente que me pregunta cando me verdes desbrozar hoxe, non teño medios para desbrozar todo o que hai que desbrozar. O sea, hai moita xente desbrozando a mão e hai xente con tractores e non hai maneira. Entonces, que temos que fazer, seguro, pero casi. Ahora é imposible, vale? Pois iso mesmo que ahora lle estou dicindo no Sechirme, cando veña dentro de uns meses e me diga o señor, por que non me pagase 6.000 euros? Eso non o quero ir. Entendes? Ou levo unha licencia aí 6 meses. Eso non o quero ir. Nin vai pasar. Entendes? Porque xa é demais. As selvas crecen todos os anos, pero hai que hai determinadas sinergias internas con unha certa indolencia que é igual. Non é igual. Non é igual. E para iso hai que pararse durante un ano e darle volta. Moitas gracias.